Exacto. Que tal, amigos, amigas? Moi bons días, benvidos novamente a este rincón no que teñen lugar distintas entrevistas neste medio de comunicación. O Rincón está ubicado no Gran Hotel Los Abetos. Este formato, a golpe de venres pola mañá, pois chamase Os Almorzos do Gran Hotel Los Abetos. Damos a benvidas a todos os que nos estén escoitando agora mesmo e damos tamén a benvida a todos aqueles que lles apeteza seguir esta entrevista en calquera momento a través de Facebook Live e a través da nosa canle de YouTube. Bueno, están agora mesmo achegándose precisamente cos cafés para ambientarnos, porque esta é unha entrevista distendida, unha entrevista con tempo suficiente. Outras canles, outras cadeas, pois non teñen a oportunidade. Moi bons días tamén o equipo do Gran Hotel Los Abetos. Digo que outras cadenas pois teñen un tempo moi limitado para poder dar protagonismo a aqueles que deben telo, como son pois esas persoas que nos representan no Parlamento galego, a todos os galegos e galegas. Aquí, afortunadamente, neste formato, nos almorzos do Gran Hotel Los Abetos, temos tempo suficiente, unha hora e pico, para conversar, para falar de distintos asuntos, como digo, con aqueles representantes. Por aquí pasaron xa o delegado do Goberno en Galicia, pasou tamén a portavoz nacional do BNG, e hoxe imos ter nuns minutos o secretario xeral do PSDG, PSOE, José Ramón Gómez Besteiro. Antes, lembrar que este espazo é posible gracias á colaboración e o patrocinio do Gran Hotel Los Abetos, tamén a Grúas Estación, Iconología, Seguros M. Maroñas e Ángel Mar Cetaria. Estamos no Gran Hotel Los Abetos e, como vedes, ou veredes durante a realización deste formato vídeo podcast tamén, xa ambientado co Nadal, árbore do Nadal, a iluminación, e, por certo, que mellor que pasar aquí a noite de fin de ano, que ven sendo un emblema. Esgótanse as 300 localidades, máis menos, que hai para celebrar para deixar atrás o 2025 e comenzar o 2026. Unha proposta, un consello que llos damos dende Radio Líder. Pasar a noite de fin de ano no Gran Hotel Los Abetos. E antes de fin de ano, pois esta mañá de venres tamén pasen con nós. Tivo un montón de cargos, a verdade. Concelleiro na súa terra, en Lugo. Formou parte do primeiro goberno socialista no Concello de Lugo, foi deputado nas Cortes Xerais, secretario xeral do PSDG-PSOE en Lugo, deputado, presidente da Deputación de Lugo, delegado do Goberno, e, bueno, pois, como saben, foi o candidato á Xunta de Galicia nas eleccións pasadas. Tivo tamén algúns anos apartado da política por unha injustiza que despois se demostrou, que despois foron archivadas todas as causas, retomou de novo, pois, sendo delegado do Goberno, ata chegar, pois hoxe ata aquí. José Ramón Gómez Besteiro, moi bons días e graciñas por participar neste espazo aberto á cidadanía. Moi bons días, faltaba máis, además o fago de moi boa gana, non? Me río ahora porque falabas das injustizas, e é verdade, non? Ahora que está tan de moda todo isto, non? Pois, efectivamente, as injustizas existiron e xa existiron no pasado, non? Pa canto máis o que acontece agora. Bueno, graciñas por participar. Este é un formato que xa coñece, seguramente que o seu gabinete, o seu equipo, xa lle informou que vimos con tempo, que temos preguntas e respostas que poden ser pois con tranquilidade, con serenidade. O que importa que o ointe e o que nos este vendo pois lle chegue un pouco a visión que ten dos diferentes problemas que adoecen en Galicia e seguramente tamén as propostas que ten se algún día pois ocupa ese mando, non? Para mellorar a nosa vida. Os xornalistas, bueno, pois teño que empezar por Fernando González Macías, amigo desta casa, ocupou un montón de cargos tamén en diferentes xornais, La Región, entre outros moitos. Fernando González Macías, moi bo día e graciñas tamén por sumarte. Gracias a vos por convidarme. E o compañeiro das mañás nesta casa para todo o país, para toda Galicia, dende as 8 e antas 10, antesala despois das programacións locais que temos en diferentes cunchos de Galicia, Antonio Lodeiro. Antonio, compañeiro, moi bo día. Que tal, bo día, Álvaro. José Ramón Gómez Besteiro, preparado para meternos xa en tempo de entrevista, cuestións varias. A verdade é que sei máis ou menos os temas, pero non sei as cuestións. Polo tanto, imos pola primeira. Quen vai romper o xeo? Fernando? Sí, por facer un pouquiño de historia, que José Ramón Gómez Besteiro ten dúas vidas políticas. No medio hai unha paréntese moi longa, de vida, como ele apuntaba, a situación xudicial na que se viu inmerso, con unha serie de encausamentos e de problemas que, ao final, quedaron diluídos en nada, prácticamente nada.
pero eso provocou unha paréntesis entre a primeira etapa que aquí se apuntaba, digamos, a súa etapa municipal, arrancando como concelleiro de Lugo como presidente da Deputación, primeiro presidente da Deputación despois da longuísima Despois do romano. exactamente, despois da longuísima etapa do goberno do PP, do goberno provincial do PP e de Cacharro Pardo, que agora se está lembrando precisamente despois de moito tempo de ter caído nun certo ostracismo. Ele foi o primeiro presidente da Deputación e despois de aí, eu creo recordar, facendo memoria, que non de forma moi voluntaria, pero cando se quixo dar conta apareceu unha escena política autonómica. Como consecuencia de unha serie de acontecementos, cando goberna a Xunta o bipartito, PSOE e Bloque, producese unha serie de circunstancias, aquel goberno durou pouco, non lle foi ben ao PSOE, non lle foi ben tampouco ao Bloque, hai que pensar onde acabou o Bloque tamén. E como consecuencia de todo eso, pois no Partido Socialista de Galicia votaron man de José Ramón Gómez Besteiro, que non entraba nos seus planes seguramente eso, e cando levaba moi pouquiño tempo, pois cando se produciu este aluvión de causas judiciais que lleveu en riba. Quantos anos foron, José Ramón? 8 anos. 8 anos, máis ou menos tiña calculado eso, sí, 8 anos. Despois de 8 anos... Sí, casi, bueno, cando presentei, que debín ser o último que presentou unha dimisión. Sí. Que dimitín foi o 18 de marzo de 2016. Esas cosas non se esquecen. Non, evidentemente, non. Recordo perfectamente. Pero, sí, casi 8 anos, non? Hasta o 31 de decembro, aproximadamente, máis ou menos, do ano 22. Por tanto, andamos aí. Fixo José Ramón Gómez Besteiro, digo, para que os nosos ointes o saiban, pois un esforzo, me consta do esforzo, porque houve moitos intentos de que romper ese silencio, pero estuvo moito tempo, digamos, en silencio, esperando que todo o revoltorio de asuntos judiciais se resolvese antes de decir nada. E de golpe, pois, resucitou. Eu acórdome que lle chamei o resucitado. Resucitou políticamente. É verdad que durante un certo tempo xa se viña dicir, bueno, en cuanto se resolva a última cuestión que iña pendiente, volve José Ramón Gómez Besteiro, porque creo que o daquela secretario xeral dos socialistas galegos, que era Valentín González Formoso, dixo algo así como, hombre, é un desperdicio que non recuperemos a unha persona deste calibre, sobre todo porque sería tamén, desde o punto de vista político, algo moi positivo. Decir, bueno, un vese envolto nunhas determinadas circunstancias, desaparece da escena prudentemente, e despois, cando queda limpio, por que non pode volver? Por que non vai a poder volver? E volveu. Entón, eu quero preguntarlle, despois desta longuísima introducción, que balance fai deste retorno á política? Había unha política cando vostede se tuvo que ir, un ambiente político, e despois cando volveu atopou outro totalmente distinto. Bueno, é diferente e é parecido, non? Antes eu decía, fai un momento, cando falábamos de fai 10 anos de cal era a resposta, hoxe que está de actualidade, ademais, cando eu creo que ademais é absolutamente normal que nos cuestionemos as sentencias, non? É dicir, oye, non hai ningún problema que eu respeto unha sentencia e a critique, non? Bueno, iso fai 10 anos non era así, non? A contestación política era respetamos o mundo da xusticia, pero non o cuestionamos. Eu creo que é un erro desde o punto de vista democrático. Nós debemos ser capaces, con todo o respeto, de cuestionarnos determinadas cuestións. O digo porque agora, ao fío da sentencia do fiscal xeral do Estado, eu lembro que durante os procesos que eu tuve que vivir de imputacións, os sumarios que estaban en segredo, circulaban polos medios de comunicación, cando estaban en segredo, por tanto, solamente podía ser o xuízo fiscal quenes filtraban esas informacións. Bueno, pois tampouco ninguén se preocupou de investigar, non? Esa situación anormal. A situación cambiou, mudou, a sociedade, a forma de facer política, pero tamén neses 8 anos cambiou poderosamente, hai unha polarización extrema na política. Esa polarización na etapa anterior non era tal. Bueno, creo que non era tal, e responde un pouco ao modo de política que hai hoxe agora, non? A radicalización produce efectos absolutamente perniciosos, como é a aparición do que falábamos fai un momento, desa ultradereita que radicaliza moito a escena política, que contaxa tamén a dereita tradicional, e, bueno, genera unha corriente de negacionismo, unha corriente de odio, e unha corriente de odio ao adversario político, que se convirte nun enemigo a batir, a desprestigiar e a odiar, non? Bueno, ese sistema é a política que temos que sortear hoxe, e contra que eu me resisto a facer unha política idéntica, senón que, evidentemente, ten que basearse, pois,
no que tradicionalmente nos empapamos, ou eu me empapei, na política e no meu partido. No que se refire a eso, José Ramón, podríamos decir que Galicia é sitio distinto. Bueno, empeza a non ser sitio distinto. Ou era. Por qué? Porque eu vexo, no, se ve, os últimos sondeos falaban de que a ultradereita xa irrumpía con certo peso aquí en Galicia, algo que nos preocupa aos profundamente democráticos, pero tamén lle preocupa a unha dereita que vivía cómodamente instalada en determinados ámbitos donde, bueno, pues tradicionalmente aquí o votante de Vox, o ese hipotético votante, votaba claramente o Partido Popular. Bueno, pues parece que avanza sociolóxicamente unha masa importante, xa cerca do 5%, de xente que está disposta a votar, coller a papeleta de Vox en un país onde non había un concellero de Vox, nin unha concellera de Vox, non había un diputado, nin unha diputada autonómico de Vox, e agora parece que esa cuestión avanza. A mí me preocupa, como demócrata me preocupa, evidentemente, máis alá dos efectos que pode traer no reparto que pode haber en Galicia nas futuras eleccións. Non? Sí me preocupa porque contra esa corriente eu creo que neste momento, ademais, todos os demócratas convencidos temos que poñer pé en pared, temos que decir, no, eso non o queremos, non? E temos que facelo con contundencia, me parece a mí. Máis aló de asuntos judiciais ou de acusacións de corrupción, que, bueno, eso poderíamos falar, pero eu penso que podemos... pode usted facer unha reflexión, sobre todo, sobre un pouco o asedio que está sometido o partido que usted pertence. Tamén visto desde Galicia en que medida afecta tamén a vida política de Galicia, pero máis que nada como se ve desde aquí e que impacto pode ter na política galega o bloqueo, porque está claro que neste país ahora mismo había, porque eu penso que xa podemos utilizar o pasado, había un goberno que tiña unha certa marxe de actuación parlamentaria e que de repente estamos nunha situación de bloqueo e, por exemplo, os orzamentos xerais do Estado e a súa inexistencia ahora mismo pois é unha dos síntomas máis evidentes. Bueno, este é o resultado dunhas eleccións xerais, non? No ano 23 hubo unhas eleccións xerais, o resultado do Parlamento foi, pois, un Parlamento moi plural, sobre que se argumentou unha maioría que permitiu que investira presidente a Pedro Sánchez, e esa cuestión, desde o primeiro momento, se traduce nunha carreira por aproveitar e por aprobar moitos textos legislativos. A realidad foi, aínda que sin haber ordenamentos, a produción de leis e a aprobación de cuestións non menos importantes, como son as participacións nos fondos europeos, todo o reparto e a millora nas transferencias que se fan ás comunidades autónomas, é dicir, o país foi avanzando. De feito, a línea económica é a dun exemplo para toda Europa e para todo o mundo. Un país que crece casi 4 veces por riba do que crece a media de outros países, como, por exemplo, a Alemania, que está en crecimentos casi netos ou moi insignificante en línea positiva, non? Bueno, a pesar de todo eso, se foron producindo importantes avances legislativos e un deles, que é a cuestión que se plantea agora, é en relación cos propios orzamentos, non? Cos que o goberno ten a vontade de presentalos e de negocialos, pero, efectivamente, ante aí responde a consolidación dunha maioría nesas cortes que o podan aprobar, non? Pero ese é o marco do que quixeron os españois no ano 23. Frente a iso, hai outra opción, que é presentar unha moción de censura constructiva con un candidato e que se sume a iso unha maioría e que se cambie o goberno. Ou tamén convocar eleccións. Tamén convocar eleccións. E avanzando neste país, decimos, durante estes anos a situación en España foi mellor, máis alá do debate político, das tensións políticas, desa polarización que, bueno, que rexeitamos sin ningún tipo de excusa, a situación económica foi avanzando neste país. Os resultados económicos son fantásticos, seguimos medrando como país, aumentamos a cohesión territorial, aumenta a cohesión social, seguimos avanzando con paso firme na transición enerxética, seguimos avanzando na utilización dos fondos europeos. Bueno, en definitiva, a situación económica é moi boa e iso é o que marcaría tamén se este goberno é eficaz ou ineficaz, non? E eu creo que nese sentido a visión destes 2 últimos anos é importante. Cambia a visión política? Pois sí, fíjese vostede, este pasado fin de semana, fai 5 días, o domingo pasado, había unha manifestación en Madrid do Partido Popular que protestaba contra Pedro Sánchez, algo legítimo, non? Fai 2 anos estaban reclamando a Puigdemont á cárcel, 2 anos despois que Sánchez á cárcel. É dicir, onde está a proposta na outra parte dese arco parlamentario que é o Partido Popular? Non falan de ninguna proposta, non ofrecen nada ao país. Cal é ese modelo diferente que fai mellorar este país? Non existe. Solamente están subidos no insulto, na descalificación. Bueno,
en esta posición un pouco, non, irreal, de quenes encabezan unha manifestación donde os cabeceiras desa manifestación son nada máis e nada menos que José María Aznar, que ten máis de medio goberno procesado na cárcel, Mariano Rajoy, que ainda hoxe non sabemos quen é M. Rajoy. Hoxe me recordaba o pasado mércores no control parlamentario, fixe unha pregunta sobre Altri, non? Houve certo revuelo sobre se a pregunta se axustaba ou non ao que se formulara dentro das propostas que facía o Partido Socialista para o control parlamentario. Saliu o presidente do Parlamento a proteger ao presidente da Xunta, que non lle facía falta ese tipo de protección, presumo eu, non? E me recordaba aquel xuiz que había no caso Gürtel, non? Que preguntaba ao abogado, dice, oiga, usted tal, dice, esa pregunta non é pertinente. Esa pregunta non é pertinente. Bueno, quero decir que enfrente non hai unha proposta de goberno, non hai unha proposta de país. E hai unha dereita pois que está acomplejada, que está esa dereita cobarde, acomplejada por Vox, non? Amenazada, porque ve que efectivamente Vox lle está comendo unha gran parte do seu electorado. Pero o que voto en falta é que esa outra proposta de goberno pois se especifique, se explicite, non? Que se fale de, oiga, pois eu quero facer con este país isto. Non se fala absolutamente nada de política. E a min é o que me entristece, non? Enfrente non vexo nada. Ben, eu teño esta curiosidade, isto máis que unha pregunta así, digamos, de implicacións políticas, é unha pregunta casi persoal. Cando e como coñeceu José Ramón Gómez Besteiro a Pedro Sánchez? Porque aí xa se sabe que hai sanchistas de primeira, de segunda e de terceira hora. Sí. Hai de todo, non? E hai os que xa nunca foron sanchistas, agora xa non son, nunca foron. Eu conociron nunha primeira etapa cando estaba, era curioso porque además creo que formaban parte, estaban nun grupo de asesores no partido. Eles, estou me referindo a Pedro, estou me referindo a Óscar López e a Antonio Hernando, que daquelas eran rapaces, ademais, de 20 e poucos anos, non? E traballaban, porque además era un perfil de rapaces que traballaran en Europa, eran rapaces moi formados, e eran, evidentemente, formaban parte do grupo de asesoría cando Zapatero chegou a dirección, a Secretaría Xeral do Partido Socialista. E Pepe Blanco era o secretario da organización. E Pepe Blanco era o secretario da organización. De feito, traballaban no equipo de organización e de economía do partido. Pois estamos falando do ano 2000, 2001. Ahora non lembro exactamente, pero creo que foi no Congreso do 2001 ou 2002 no que chega Zapatero a Secretaría Xeral, non? Porque entra no goberno no 2004, nese entorno, é dicir, fará ahora xa, pois, casi máis de 20 anos. E despois conocino nunha segunda etapa, xa cando se estaba o xermen da súa candidatura en primarias por aquel entonces, na primeira da súa etapa como secretario xeral. Sí, sí. O sea que xa fai tempo, sí, a verdade que sí. Falaba vostede de cohesión territorial como dirixente político dunha nacionalidade histórica como a nosa. Non lle preocupa ese bilateralismo un pouco exagerado de constantes cesións a Junts ou a Cataluña, ao PNV e País Vasco, que afecten en determinado... Por aí non hai unha certa quebra da cohesión territorial, do multilateralismo necesario. Primeiro porque creo que, ademais, as ofertas que se fanse en xeral para todas as comunidades autónomas, non? Por exemplo... Falamos, por exemplo, da quita autonómica. Sí, a condonación da débeda. Bueno, de moitas máis cuestións. Lembren que, cando se empezou a falar da condonación da débeda, se falaba de que era a condonación para Cataluña. Non se falaba de que fora por o resto de comunidades autónomas, non? Había un interés malintencionado políticamente por parte do Partido Popular de trasladar que isto era unha condenación solamente para Cataluña. Bueno, ahora vemos que iso non é verdad, que a condonación se fai para todas as comunidades autónomas, que a que máis recibe, curiosamente, Andalucía, por renta per cápita, a que máis recibe de condonación da débeda é Murcia, e que Galicia se lle ofrece 4.010 millóns de euros de condonación da débeda, cando, ao principio, se falaba de se iban ser 500 ou 1.000 millóns, non? Bueno, eu creo que o multilateralismo é unha realidade e iso non impide ter diálogos bilaterais, non? Sempre cando os coñezamos públicamente, non? E eu creo que aí o goberno que está facendo, e o que está facendo Pedro Sánchez, é decir claramente do que quere falar. Pode que non guste a algúns, pero claramente o dice, plantea as cuestións abertamente. Condonación da débeda, plano de financiación autonómica, esas cuestións son así. Eu recordo
cando Aznar decía que había que atacar a Cataluña e atacar o Natal, pero despois decía que falaba catalán na intimidade. É dicir, a relación motivada, entre outras cousas, polo que os españois decidiron nunhas eleccións, non? Eu recordo cando o Partido Popular denigraba a Convergencia e Unión e despois tuvo que falar con Convergencia e Unión. Por certo, moitas dasquelas cesións son as que hoxe se bota as maus á cabeza o Partido Popular. Foi a supresión das delegacións de goberno, aos gobernadores civiles, foi cando se cederon as cuestións relativas aos portos e aos aeroportos somente para Cataluña. En definitiva, as primeiras cesións do IRPF se fixeron da mão de José María Aznar, cando se decía que non se iban a facer, e que cando se nos decía ademais que era solamente para Cataluña, non para o resto. Non? E eu creo que o que se fai é ofrecer un plano multilateral para todos, para todas as comunidades, que non excluye que se poda falar bilateralmente, pero evidentemente o acordo vai a ser para todos, de financiación autonómica, como é para a condonación da débeda. O extraño é que non seamos capaces, por exemplo, no caso da condonación da débeda, de non decir que iso é positivo para Galicia. A calquer galego ou galega que se lle pregunte, dice, oiga, usted está de acordo con que lle condonen a débeda a usted? Un tercio da débeda. 12.000 millóns que temos de débeda que se lle quiten 4.000, está ben ou está mal? Dice, home, está ben. Bueno, pois o Partido Popular dice que está mal. E isto é difícil de que a xente o entenda, non? Falando do contexto máis nacional, de Pedro Sánchez, de como afecta tamén os galegos e galegas, non sei se seguimos por ese tema. Quería incidir no tema do financiamento autonómico, sí, porque é un asunto pendiente. Efectivamente. Madre mía, é moi difícil explicarlo desde fora, que levemos tantos anos con un sistema que parece ser que non é bo para nadie. Eu teño dúdas, eu creo que para a Galicia non é malo. Pero non porque o diga eu, senón porque dicen os expertos que este sistema actual non é malo de todo. Pode ser que veña un que sea peor para nós en concreto que este. En calquera caso, aí hai distintas posicións. En este tema coincide, digamos, o Partido Socialista e o Partido Popular, porque se refire a Galicia, en non considerar axeitado o que sí reclama o Bloque, que é un cupo galego. Totalmente. Tes toda a razón, Fernando. É así, nós rexeitamos a fórmula do concerto porque nos parece que é o peor que lle pode pasar a Galicia neste momento. E, en segundo lugar, porque además entendemos que o concerto o que evita é o fenómeno da solidaridade multilateral, que é o que a Galicia lle beneficia. Nós defendemos, eso sí, a financiación singular, porque hai que atender as situacións singulares que ten Galicia. Galicia ten unha población envellecida, nos guste ou non, ten unha población dispersa, e todo eso, entre outras cuestións, pois fai que a prestación dos servicios públicos sexa máis cara. E, por tanto, necesitamos que a financiación atenda a ese principio. Nos apostamos por unha financiación suficiente porque creemos que, ademais, hai que atender a población axustada, é dicir, non tanto que a financiación sea por territorio, sino para atender a unha población determinada. E nós, a hora de prestar os servicios en Galicia, non é o mesmo prestalos en Coruña que prestalos na Serra do Caurel. Si queremos ter unha prestación de servicios idéntica ou casi similar en todos os españois, en todo o territorio, con independencia de onde vivan, temos que utilizar unha financiación suficiente en relación á poboación axustada. E, en terceiro lugar, algo que é o que descoñece o proceso de concertos, é que hai que ter solidaridade no sistema. O concerto vasco e o cupo navarro non son mecanismos solidarios, non aportan a caixa común, non? E nós queremos que ese sistema siga funcionando. Para iso, que hai que facer? Hai que aportar máis recursos, que é o que se compromete o Estado. Vou aumentar a tarta para as comunidades autónomas. E a partir de aí, si é certo, nos coincidimos máis co procedimento do Partido Popular, porque nos excluímos de raíz o concerto e non admitimos simulacións, que é o que pretende facer o BNG, chamarlle un concerto e despois introducir mecanismos solidarios. Eso non é un concerto. Por tanto, a partir de aí, utilicemos as expresións correctas e non confundamos, porque o concerto é profundamente insolidario e excepcional no sistema de financiación autonómica. Por tanto, nese sentido, nós non o podemos aceptar. Pero é verdad que tamén que compartimos de que, efectivamente, a financiación, e esa é a peza que se resiste no Partido Popular, que é a asumir máis capacidade fiscal nos territorios. É dicir, que nos mesmos seamos capaces de recaudar os nosos impostos. E iso é problemático. Na sociedade hoxe non. Hoxe non hai que ter medo a un posible fraude ou evasión. Os mecanismos de control son compartidos por unha axencia federal e permite aos territorios recaudar. E por que digo eso? Porque o Partido Popular está moi cómodamente instalado no proceso de gastar, pero non no proceso de recaudar. E cando un recauda os impostos, se somete ao control dos cidadáns. Hoxe, un cidadán o que percibe que quen lle cobra os seus impostos é ou o Estado ou o Concello.
Por tanto, a responsabilidade é do alcalde ou da alcaldesa ou do presidente do goberno. E aí onde aparece a Xunta? En ningún sitio. Porque gasta o que outros recaudan. E nós o que decimos é asumamos un papel de responsabilidade tamén fiscal para recaudar, porque é a mellor forma de exixir a quen me recauda que me preste os servicios. O outro é unha posición moi cómoda. Eu rebaixo determinados impostos na comunidade e, por outra mão, lle pido máis cartos ao Estado. E iso, home, iso é admisible, pero non é moi leal co resto das administracións. Por iso que na parte da recaudación fiscal nosotros creemos que podemos facer moito máis e que debemos facer moito máis. En ese sentido non coincidimos co Partido Popular. Pero no control, no grosso da financiación autonómica, sí. Este último sistema é un sistema que ven aprobado desde a época de Zapatero. Pasou pola época de Rajoy e non se tocou, non? Pero é verdad que é un proxecto caduco, porque efectivamente tiña unha proxección de 5 ou 6 anos, e iso xa pasou, non? Por tanto, a refinanciación, efectivamente, tense que producir. Un observador externo do papel político actual do PSDG en Galicia pode pensar que está ahora mismo en certa situación, non sei se chamarlle debilidade ou unha certa subordinación política ou mellor con respecto ao bloque. Dou por sentado de que vostede ten na cabeza ou está elaborando un plan para un certo rexurdimento electoral e político do PSDG. Sobre todo tamén, falamos de observación externa, un pouco a diferenciación de discurso con respecto ao bloque nacionalista galego tamén. Totalmente. Ahora mesmo a anterior cuestión era unha cuestión que nos posicionaba diferente, non? E sobre todo porque eu fago desde o marco político da observancia que hai de esquerda a dereita, non? En Galicia hai esquerda, hai nacionalismo e hai dereitas, non? En ese sentido, eu apunto claramente o discurso da esquerda, non? E o nacionalismo pode ser de esquerdas, pero non é a esquerda, porque efectivamente o mecanismo da solidaridade, o concepto da solidaridade é esencial no plano da esquerda, e o nacionalismo pode ser moitas cousas, pero eu creo que desde a óptica que ten un socialista federal é unha óptica profundamente insolidaria. E iso nos evita, nos produce efectivamente unha situación de diferenciación clara e notoria. O PSDG que lle toca? Nos toca pico e pala, é certo. O que estamos facendo por todo o territorio. Trasladar cales son as nosas ideas, facer o que decimos, afrontar os retos sin complexos e trasladar cal é a nosa ideoloxía e o noso proxecto de futuro para Galicia, non? Somos un partido profundamente municipalista, onde temos un éxito, creo que notable, en moitas partes de Galicia, máis de 100 alcaldías, onde alcaldes e alcaldesas xestionan os intereses de casi o 60% da población de Galicia. No Estado estamos gobernando, no proceso autonómico temos que construir un futuro que o electorado nos perciba como unha forza que é capaz de transformar e cambiar este país. E é un camiño probablemente duro, o que temos por diante, pero eu afronto con unha gran ilusión e, sobre todo, coa capacidade de traballar, como decía antes, pico e pala. Os tempos están aí aquilatados. Non nos debe quitar do noso obxectivo de cal é a nosa posición sobre o país, de por que consideramos que ese cambio, si se produce, que eu estou convencido de que é necesario, de que temos que trasladar ao electorado a necesidade de que ese cambio, pero tamén estou convencido de que ese cambio, despois de 17 anos do Partido Popular, chegará cando o electorado tamén teña a convicción de que ese cambio vai a protagonizar en gran medida o Partido Socialista. Si non, non será posible ese cambio. Hoxe vemos un Partido Popular encantado ca posición no Parlamento de ter en frente ao BNG, ocultando tendenciosamente a posición do Partido Socialista, para ter unha posición cómoda de maioría absoluta. Estou convencido. Esa é a mellor posición de garantía que pode ter o Partido Popular, e nós temos que loitar contra eso. O temos que facer sumando, lóxicamente, donde ninguén sobra, pero tendo en conta que é un camiño que se ten que facer día a día, por todo o territorio, e ofrecendo os referentes da boa política que se fai do Partido Socialista, non? Eu, cando falo de Abel Caballero, ou de Inés Rei, ou do alcalde de Vila García, ou o alcalde dun pequeno municipio de Lugo como é o de Ribeira de Piquín, pois o falo con orgullo. E eu creo que temos que trasladar esa forma de facer política que é tan boa desde o meu punto de vista. Vai convocar un consello de alcaldes, penso, non? Sí, bueno, antes de final de ano. Forma parte da nosa normalidade, pero así será. Formará o Consello de Alcaldes, pero sobre todo porque
dentro de un ano e medio teremos unhas eleccións, non? O partido xa se prepara para ese proceso, pero en todo caso a vida municipal é a que nos dá ese contacto directo cos problemas que teñen os veciños e as veciñas de Galicia. Cando ando por todo o territorio de Galicia, pois é onde detectas e concretas os problemas de sanidade, pola ausencia de centros de saúde, pola ausencia de sanitarios, ou cando ves os problemas de dependencia que hai neste país. Esa Galicia real que Rueda e o Partido Popular non queren ver ou queren enmascarar simplemente dicindo que a culpa de todo ten Sánchez, pois esa política se ve no día a día, no concreto, no local, que lonxe de apartarnos, eu creo que na acción política suma, non? E é onde vemos eses magníficos referentes, insisto, de sitios grandes como é Vigo ou pequenos como é Ribeira de Pequín, e onde hai experiencias de xestión extraordinarias que temos obligación de dar a coñecer e, sobre todo, onde vemos pois, os problemas reales que teñen os galegos e galegas no seu día a día. Sí, a propósito precisamente da vida municipal, efectivamente o Partido Socialista de Galicia ten unha considerable cuota de poder local e está perdendo unha parte desa cuota como consecuencia de un cambio que houve, digamos, por decisión judicial, precisamente, que os tránsfugas xa poden participar e cambiar o signo dos gobernos nos concellos. Como ve ese proceso que hasta ahora ten sido moi perxudicial para o PSOE, aínda que o PSOE algunha alcaldía ten conseguido? Eu creo que, a ver, respeto profundamente, e esta sí que é unha sentencia do Tribunal Constitucional, o digo porque cando veñan outras sentencias do Tribunal Constitucional igualmente a respetamos, pero eu non comparto a filosofía polo efecto pernicioso que ten no panorama político, non? E en ese sentido eu creo que o compromiso constitucional debería ser outro, pero a sentencia di o que di, e por tanto nese sentido a respetamos, acatamos, non dudamos da legitimidade deses procesos, pero evidentemente ten uns efectos perniciosos que os grandes partidos, os partidos de verdad que participamos da vida democrática, deberíamos asumir fórmulas para impedir esas cuestións, porque ao final pervirten todos os resultados electorais. A ver, había un pacto antitransfugismo. Sí, pero bueno, de feito non se cumple, non? E a sentencia do Tribunal Constitucional veu a enmarañar e a enfangar todo este proceso e ao final pois se convertiu nunha cuestión de mercadeo, non? E eu creo que iso é enemigo do que debe ser a transitoria democrática no día a día, non? Por tanto, a sentencia di o que di, por tanto, é legal, pero para mí non é o recomendable, non? Eu creo que deberíamos avanzar no cumplimento deses acordos, non? Vamos xa máis ou menos media hora, Okay. Temos tempo longo, pero é finito, polo tanto, para ir definindo a outra parte, a outra media hora, e algo máis que seguramente lle roubemos ao noso convidado. Si no, xa se mencionou a problemática que te padece Galicia neste momento no ámbito sanitario. Sí. Un problema con o que son ninguén o pode negar, Certo. non conoce a ninguén con ele. Outra cousa a quen lle atribúe a responsabilidade do que está pasando ou si se pode atribuir esa responsabilidade. O certo é que a asistencia primaria está moi enferma, vamos a decirlo así. Está na UCI casi. E este problema sanitario, pues, indudablemente, sempre foi, hoxe tamén, pues, é un cabalo de batalla político, claramente. Existe unha solución para este problema? Por onde habría que encamiñar esa solución? Porque, claro, hai quen di que o problema temos que non temos recursos. Parece ser que sí, que hai recursos económicos. No, pero que non temos médicos. Pero eso, como é posible? Porque se un lle pregunta al cidadán normal de a pé que está por aí fora, dice, pero como non vai haber médicos? É cuestión de fabricalos. Si me deixas matizar nesa liña para que conteste, todos os indicios e todos os estudios de expertos, basicamente, apuntan a que moito máis aló de recursos económicos puros e duros, o responsable ou as causas das deficiencias, sobre todo en atención primaria, pero en xeral, en especialidades tamén, é unha malísima xestión de recursos humanos e materiais, basicamente. Eu entendo que é un problema complexo porque a importancia que ten e a dimensión que colle no gasto público a sanidade xa dice de por sí a envergadura de toda esa situación, non? Pero claro, cando un leva, e eu dicía outro día no Parlamento, dicía, cando o Partido Popular leva 17 anos gobernando, non son 4, nin 6. 17 anos seguidos agora, pero... Seguidos, e antes está, pero bueno, xa seguidos, xa facendo unha visión desde o 2009, non? 16 anos. Claro, onde está aí o concepto planificación? É dicir, non sabíamos que se iban a xubilar, porque os médicos tamén se xubilan, non? E os 70 anos... Non deberían se cadra, pero... Sí, bueno, pero algúns seguro que están en boas condicións de seguir, non? Pero, quero decir, houve unha mala planificación, isto é evidente.
Por certo, Sí, sí. a mala planificación non solamente acontece na sanidade, acontece no mundo da dependencia, acontece no mundo da protección do medio ambiente. Outro día falábamos do mundo eólico, despois dese parón eólico que houve neste país. Logo falaremos deso. Claro. O tiñamos aquí Pero bueno, apuntado. primeiro que hai, O pues, tema déficit de eólico, planificación. Durante todo este proceso, moitos médicos formados aquí fóronse fora de aquí. É dicir, a competencia que hai entre comunidades autónomas tamén sacou sanitarios do sistema galego, non só da comunidade, sino tamén que se foron para outros países, non? Non tuvemos capacidade atractivo de mantelos, non? Porque ao final era unha competencia entre comunidades, algunhas con comunidades colindantes con nós, non? Bueno, e ao final a atención primaria desapareceu. Eu recordo que no goberno que presidía Pérez Touriño era un goberno donde a atención primaria estaba situada ao mesmo nivel que a atención hospitalaria. A atención primaria era esa porta de entrada á sanidade pública, e era unha sanidade que estaba moi focalizada en atender e, sobre todo, en evitar a chegada á atención hospitalaria. Non sempre, como todo o mundo sabemos, non sempre é posible eso, non? Pero era unha atención primaria moi forte, non? Donde tiñan moitos recursos e donde o efecto que se producía era dunha atención inmediata. Dice, cuestións como ahora nos parecen extraordinarias, pero atender a unha persoa en atención primaria en menos de 48 horas era o normal. Era o normal. Facer unha mostra de sangre, ter unhos análisis casi prácticamente en 3-4 días, non? Hoxe nos vamos a casi 20 días. A atención primaria, a petición de cita vai a 15 días, é dicir, hai unha... Depende dos sitios, pero Sí, claro. pero bueno, a población non medrou tanto. É a población máis envellecida, sí, pero eso nos levaba a outras áreas xa sanitarias e sociosanitarias. Por tanto, a gestión é deficiente. Isto é así, é unha realidade. Sí. Esa gestión é así. Os recursos son todos os que se debían poñer arriba da mesa. Eu creo que non. Nos ofrecíamos un planteamento de aplicar unha nova oferta de emprego de sanitarios necesarios para os centros de saúde. Hai que primar que os médicos volten outra vez a atención primaria. Para iso hai que ampliar as capacidades dentro da atención primaria, para iso hai que primar tamén, de outra maneira, probablemente, aos médicos para que cheguen a esa atención primaria, e hai que prestigiar tamén a atención primaria, para que non se convirta nesa profesión sanitaria non querida, porque o que queremos é estar nun hospital. Bueno, todo iso requiere planificación, e a planificación exixe esforzos e exixe inversións, non? E eu creo que foi o déficit que houve durante estes anos, non? Sabendo como é que é unha situación, bueno, pois, complexa, porque ocupa unha gran parte dos orzamentos do noso país, non? E, por tanto, xa nos indica a envergadura da cuestión, non? Pero non hai compromiso, isto é evidente. E isto é un problema de mala planificación sostida no tempo. Por certo, temos que facer un inciso a propósito do asunto sanitario con esta polémica que temos agora. O de medicina. Efectivamente, que temos... Sí, porque eso é como se os vellos demos do localismo das últimas décadas nos perseguiran. Que poña o tema en contexto, que efectivamente sí. Temos unha facultade de medicina na Universidade de Santiago, que era a única, sigue sendo a única, e unha das máis prestixiosas de España. Bueno, nun momento dado, hai uns cuantos anos, decidiuse que unha parte da docencia, fundamentalmente a práctica, se podía descentralizar, quere decirse, aproveitar, porque é unha pena non aproveitalos, pois os complexos hospitalarios que temos, algúns moi potentes, non? Entón, con profesionais moi válidos e moi prestixiosos que poden formar as novas xeracións de médicos. Bueno, ese acordo, en realidade, hoxe está no reconocendo, nunca se cumpliu. Ese acordo de ir descentralizando. Que chegouse agora a un novo acordo, pero este acordo acaba de saltar polos aires e xa estamos outra vez nesto de tres aeroportos, 3 orquestas sinfónicas, en fin. E agora tenéis titulacións de medicina. Como contempla esta realidade? Bueno, e en todo este sarao, por así decirlo, a Xunta se mantén como, bueno, eu pasaba por aquí, pero non é a miña responsabilidade, non? Bueno, durante 10 anos se incumpliu, parecese que todo o mundo coincide, nun acordo que apuntaba a descentralización. Mantiñas a Facultade de Santiago, pero efectivamente nos últimos anos se descentralizaba para aproveitar todas as sinergias de todos os complexos hospitalarios. Toda esa riqueza que hai nos grandes hospitais en Galicia, parecía o lógico además que se aproveitara para esa facultade. Pero ahora a Xunta nos dice, oiga, póñanse de acordo, porque senón, carta aberta para cada un, eso sí, os recursos van a ser os mesmos. O cal apunta que siga todo como estaba, non? É dicir, a culpa lla boto fundamentalmente non tanto ese localismo, porque quen ten obligación de embridar todo eso é de decir, non, vamos ir por aquí, é a autoridade educativa,
que é a Xunta de Galicia. E a Xunta de Galicia ten que velar porque ese acordo ao que se chegou baixo a súa supervisión se cumpla. Se non se cumple, alguén terá que ser responsable de que ese acordo non se cumpliu. E, por tanto, ahora, se chegamos a un acordo donde cuarto, quinto e sexto do grado de medicina se descentralice, fagámolo. Pero faga o efectivo a autoridade educativa a pesares do que cada un poda decir, non? Porque senón que se abre as expectativas legítimas de cada lugar, non? Pero a Xunta dice, os cartos van a ser os mesmos. Digo, pero logo para que queremos unha autoridade educativa se non impón a autoridade democrática de decir, oiga, hai que cumplir este acordo, que foi ao que chegamos, e o problema hai no agora porque non se controlou ni se tutelou que ese acordo fora eficaz. E agora temos este gran problema, claro. E a posición persoal de José Ramón Gómez de Besteiro? Eu creo que a visión de unha facultade que xa podemos denominar Facultade de Medicina de Galicia, sí, descentralizada en Vigo e en Coruña neses grados, me parece unha solución boa. É dicir, porque plantear o fenómeno de 3 facultades hoxe non é viable, pero o que se apunta é que se non se descentraliza, eso pode ser unha realidade. Eu creo que o lóxico era plantear o que se acordou fai 10 anos, pero cumplilo, claro, con o novo acordo agora, descentralizando eses últimos anos, e donde efectivamente aí sí pode medrar tamén o número de futuros licenciados en medicina, non? E, por tanto, esa me parece a solución ideal, pero para iso ten que haber unha autoridade que faga cumplir ese acordo, non? Falando de distintos asuntos, seguimos adiante. Aqueles que se incorporan agora mesmo a entrevista en Facebook, a entrevista na nosa canle de YouTube, e seguimos ahondando xa máis de media hora, 40 minutos. Estamos falando con José Ramón Gómez Besteiro, secretario xeral dos Socialistas de Galicia. Fernando González Macías e Antonio Lodeiro facéndolle preguntas. Antonio. Damos por pechado o asunto de Altri ou eso ainda vai a dar unhas cantas voltas máis? Eu esta semana lle planteaba abertamente a rueda de que efectivamente para non ser un proxecto agotado, pero non vexo moito protagonismo por parte de Rueda en contestar estas cuestións, non? A nós parecenos un proxecto agotado, pero o digo baseándonos nos feitos. É un proxecto que nos sostén medioambientalmente, é un proxecto que nos sostén económicamente. Nunca houbo posibilidade de que eso chegara a bo porto con modificacións de impacto ambiental ou alguna cosa, ou simplemente foi un proxecto así, morto desde o principio? Bueno, eu creo que foi un proxecto que naceu no seu principio, e se facemos memoria, naceu cando o Partido Popular consideraba que non quedaba por morto o proxecto de Alcoa, e foi cando trasladou ese proxecto como ese gran proxecto estrela que planteaba... Para a Mariña, pero planteaba para a provincia de Lugo, unha vez que dá por morto o proxecto, como así non foi, claro. A solución que contaba o Partido Popular era que por aquel entonces o proxecto de Alcoa se desfixera e, por tanto, ofrecía eso como alternativa. Pero nunca apareceu como unha alternativa solvente. Por certo, Alcoa seguiu manténdose na súa posición na provincia de Lugo, pero ese proxecto que ahora sabemos que se firmou un acordo que todavía sigue sendo segredo entre os promotores desa empresa e a Sociedade Pública Galicia Impulsa, esa sociedade que se disolveu en agosto, casi con nocturnidade e alevosía, no medio da vaga de lumes. A Xunta disolveu esa empresa, pero o acordo que tiñan non se coñece. Por tanto, a dúbida que surge é que hai nese pacto que o fai merecedor da categoría de segredo e non compartilo con toda a ciudadanía, non? Pero insisto que é un proxecto que non se sostén medioambientalmente, non é un proxecto que se sosteña económicamente, porque lembrarán todos que os diferentes ofertas de fondos europeos aos que acudiu non obtuvo ningún tipo de resposta, non? Non obtuvo o PERTE de Economía, non recibiu ningún tipo de financiación, non PERTE de Descarbonización tampouco tuvo ninguna axuda, e lembre vostedes que aquele proxecto pedía 250 millóns a fondo perdido en axudas para que o proxecto se levara a cabo, non? Bueno, esas axudas non chegaron por parte do Estado, que foi quen realmente lle puxo freno a ese proxecto, non? Pero tampouco era socialmente sostible, non? Ao principio, no ano 21, falaban de 2.500 traballadores en empregos directos nese proxecto. Hoxe xa falan de menos de 500 traballadores. E agora, últimamente, o proxecto xa nin é técnicamente viable, porque queda desconectado da planificación enerxética para o ano 25 e 30, por tanto, non ten donde ese proxecto enchufar. Pero máis alá deso, os socialistas o que opinamos é que un proxecto que nin Galicia necesita, nin que Galicia merece, non? Por tanto, nese sentido, creo que hai outras posibilidades de aproveitar o avance industrial que non sexa o representado por Altri, non? Porque non creo que se introduce dentro do modelo productivo de Galicia e, sobre todo, é un proxecto que donde se pretende instalar
eu creo que é absolutamente negativo para o noso Cales país. son os sectores da futura reindustrialización de Galicia? Bueno, témolos claramente marcados, non? É dicir, o campo da industria naval na comarca de Ferrol é máis que evidente que se está producindo un avance dun Ferrol que recupera ese pulso industrial. En torno a toda a produción naval hai un avance tecnolóxico das industrias duales, non solamente de defensa, sino en todo o que é o mundo da eólica marina tamén. Somos os principales fabricantes de componentes de eólica marina por todo o mundo, os principales fabricantes. Temos un clúster tecnolóxico en torno ao que é todo a comarca das Rías Baixas, os proxectos industriales da automoción, pero tamén das tecnoloxías das telecomunicacións situado aí. O interior de Galicia está chamado a xogar un papel fundamental en todo o que é a captación de enerxías renovables e o que son os procesos da produción agroalimentaria. É dicir, este país ten futuro. O que hai que saber é aproveitar ben as oportunidades. O falábamos antes cos fondos europeos, donde, por certo, eses proxectos de fondos europeos, ese fondo de resiliencia que se conseguiron por parte do Goberno de España en Europa, trasladaron a Galicia 4.000 millóns de euros en proxectos destinados fundamentalmente ao ámbito industrial. A mitad deles os inviste directamente o Estado e a outra mitad o fai a Xunta de Galicia. Eu creo que sería un bon momento tamén ora para recapitular en que foron invertidos uns e outros, non? Porque así é a única forma que temos de saber como se utilizan e como se aproveitan eses fondos públicos, non? Pero a capacidade industrial é fundamental. Sumado a eso, a outra das diferencias que temos tamén con outros partidos. Nós creemos firmemente no potencial das renovables e da eólica. A terrestre e a marina o compartimos absolutamente. Decir, aceptamos que se Galicia é verde, as fontes enerxéticas tamén deben ser verdes e debemos aproveitalas, non? Eso nos leva a todo tipo de renovables, non solamente a eólica, pero nós non estamos en contra da eólica, non? O que sí exiximos é que o parón eólico que se produxo da mão do Partido Popular da época de Feijóo, que foi un parón cando éramos a primeira potencia na produción de enerxía eólica renovable, pasamos a ser a cuarta, a quinta. Froito de que? Dun parón. É froito de que? De que non houbo planificación. O gran problema do Partido Popular é que non quere planificar absolutamente nada. E iso que abre a porta é a esa política de tú vai facendo. E iso nos genera uns problemas de inseguridade tremendos, porque os problemas judiciais que hai agora co problema eólico venen derivados da planificación. En Aragón non teñen estes problemas judiciais, pero porque teñen planificado o desenvolvemento eólico. Castela e León tampouco ten problemas judiciais, porque ten planificado adecuadamente todo o desenvolvemento do mundo eólico. O aire non hai en todos os sitios. Pensamos que o vento hai en todos os lugares. Non, o vento hai non Galicia, hai non Castela e León, hai en Aragón, en parte de Castela-A Mancha. Bueno, hai outras fontes renovables, como as solares, que sí teñen en outras comunidades autónomas. Pero a planificación é esencial. É como a protección do noso medio ambiente, a rede natura. Necesitamos que o noso medio ambiente este protegido, pero este planificado. Eso é o que permite facer cousas nos lugares, non? Aínda que haxa proteccións, a planificación e a gestión é a que permite introducir en territorios donde non hai iniciativas, introducir iniciativas novas. Pois no campo eólico algún. Nós defendemos a eólica. Absolutamente. Hai outros que non a defenden. Ou que dicen sí, pero non así. Conclusión. Ou dicen non. Ou dicen non. Pero, ademais, por qué? Porque nós queremos que, efectivamente, ese potencial de renovables se traduzca directamente na conexión cas industrias. Efectivamente. É dicir, as industrias, as que hai e as que podan vir a traer. Porque hai moitas que están en risco. Totalmente. Pero, ademais, é o que nos permite conectarnos cas industrias e, sobre todo, a que lle podemos ofrecer un componente importantísimo nas empresas. Moitas industrias, o 50% é gasto en enerxía. E, por tanto, nese sentido, se estamos no centro de producción, efectivamente podemos ofrecer a esas industrias a precios razonables. E iso nos leva a que a millora para Galicia ven directamente de producir máis en máis industrias e aumentando as capacidades de emprego e o que é máis importante, o empleo industrial genera salarios máis altos. E, por tanto, nese sentido, a situación de Galicia mellora. O demais é unha ambigüedade e é unha confusión. Non quero enerxía renovable, estou disposto así, pero non así, o que nos leva é o atraso, efectivamente, e a non aproveitar oportunidades. O problema que vexo eu hoxe en relación co Partido Popular é que non aproveitamos as oportunidades. Estes tempos non van a durar sempre. E, por tanto, hai que aproveitar ben as oportunidades. E a falla de planificación durante os últimos 14 anos, o plan eólico é do ano 97.
As cousas cambiaron, porque as directivas europeas cambiaron, porque as reglamentacións do Estado cambiaron, por tanto, a planificación non pode ser a do 97. E non planificar implica non poder implantar. E o non poder implantar ou implantar en condicións que xeneren inseguridade para as empresas, o que fan é retraer a inversión. Non a fago porque non sei onde vai acabar isto. E iso produce atraso e perda de oportunidades. Máis temas, seguimos avanzando, Sí, o tempo vais esgotando tamén. Sí, por eso decía que quizás temos que pechar o círculo volvendo, digamos, Sí. á política estatal. É dicir, entramos nun novo ciclo de eleccións, primeiro algunhas autonómicas, despois tocarían as eleccións locais que con algunhas autonómicas, e despois serían as eleccións xerais. Vostede cree que habrá goberno de Sánchez hasta 2027? Bueno, a resposta que fago a día de hoxe é que sí, que me parece que sí, que efectivamente pode haber goberno, e se me apura, vou dicir que debe seguir este goberno, porque todavía quedan moitas cousas por facer, non? É dicir, temos que afrontar, sobre todo cando vemos, ademais, eu en política sempre vexo o que eu creo e tamén o que queren os demais, non? E os que queren, os meus adversarios, non os meus enemigos, é un goberno que pon en práctica políticas que a mí non me gustan e, por tanto, intento retrasar esa situación o máximo posible. Pero, en todo caso, as legislaturas duran o que duran, do ano 23 ao ano 27. Pode haber situacións nas que se convocan eleccións ou haxa unha moción de censura e cambien os gobernos, pero, en principio, é 23 e 27. Para iso foron o que votaron os cidadáns. Por tanto, a miña confianza é, sobre todo, na creencia de que todavía temos moitas cousas por facer. É dicir, ahora, cando votamos unha visión atrás dos últimos anos, os comparamos coa política que se levou a cabo por parte do Partido Popular, vemos que o Goberno de España, para o noso país, para Galicia, pois aportou casi 20.000 millóns máis en recursos que os 7 anos de Rajoy, subiuse o salario mínimo interprofesional, fortaleceuse o sistema de pensións e garantizouse. Todas esas cousas son importantes. Eu tiño confianza de que un cambio de goberno vai a resolventar e fortalecer eso? Non. Eu vexo unha opción alternativa da dereita e da ultradereita onde non se van a fortalecer os servicios públicos, e a mí eso preocúpame. Por iso eu creo que quedan moitas cousas por facer e moita política pola que loitar. Por iso a miña expectativa a día de hoxe é que efectivamente ese goberno aguante hasta o ano 27, que cando toca caixa eleccións, por lo tanto a día de hoxe non vexo que vai haber ese cambio. Estamos xa rozando as 11 da mañá, polo tanto, primeira hora, agora xa temas Sí, xa para ir definindo o bueno, final da hai un entrevista. asunto que, ademais, o secretario xeral do PSD acaba de estar en Bruselas e penso que é un asunto que, en xeral, gustaríame que me falara de que percepción teñe, por un lado, da saúde política da Unión Europea en sí misma, porque hai serias dúbidas de impas ou de certa parálisis ou exactamente non sabía como chamalo, eso por un lado, pero tamén a cantidad de retos que se lle plantexan a Galicia con novo marco financiero plurianual, con sectores que para nós son absolutamente, críticos. Antonio, non sabes canta razón tes porque estamos nun momento crítico, non? E estamos nun momento crítico, primeiro, porque os socialistas, como todo o mundo sabe, se somos algo, somos profundamente europeístas, non? É outra das cuestións nas que nos diferencian de outros partidos políticos. Creemos en Europa. E creemos porque, por vía dos feitos, vivimos o desenvolvemento do noso país, do resto do Estado, pero do noso país tamén, da mão de Europa. Medramos e nos fortalecemos máis da mão de Europa. Por iso nos preocupa extraordinariamente o que pasa en Europa. E Europa ahora está amenazada tamén por un proceso do negacionismo e da ultradereita. E o vemos en votacións todos os días no Parlamento Europeo, pero tamén na propia gestión da Comisión Europea. Tú fas mención do marco financiero plurianual para o ano 28 e para o ano 34, para eses 6 anos que saen despois do 28, e o programa é desalentador desde o punto de vista da visión dos intereses de Galicia. Por exemplo, en materia da política agraria común, da política pesqueira común, no reparto dos fondos de cohesión, que tenden a unha nacionalización, o que entenden eles, que entendemos nós, por unha estatalización dos fondos europeos, e iso nos preocupa porque nos quita ferramentas ao noso país, a Galicia, casi todas. É dicir, unha reducción do 20% na PAC e na política pesqueira común nos deixa apenas sin recursos para, en política pesqueira, os países que somos pois os menos na Unión Europea, que teñen intereses pesqueiros non solamente en Europa, sino con terceiros países e no mundo, non?
Por tanto, unha política restrictiva en materia pesqueira que en peor o sufre é España e especialmente Galicia. Non? Por tanto, eu creo que esa deriva hacia procesos de sinto decilo, de dereitación da propia Comisión Europea, se están vivindo ahora unha volta atrás de 5 anos que foron expansivos, non? No que tamén se cometeron errores, pero que efectivamente eran políticas moito máis expansivas e que tiñan a costumbre de utilizar os fondos cunha gran parte regionalizables, é dicir, que as regións tiñan autonomía para defendelo, non? Bueno, curiosamente, nós o defendemos en Europa e nos encontramos con un Partido Popular que é español, que a veces non vota co Partido Popular Europeo, non? Que vota ca ultradereita, o vimos ca votación do Pacto polo Clima. E iso que nos vai a restar? Presencia e potencia en Europa. En Bruselas, que estuven fai ben pouco, onde tuve unha oportunidade de falar de fondos europeos, de enerxía eólica, de movimentos migratorios, de mobilidade sostenible, porque a mobilidade e todas as inversións en infraestructuras para Galicia son extraordinariamente importantes, tanto as terrestres como as portuarias, que é algo que ten que pesar agora de cara a ese mundo multiglobal. Os nosos portos teñen que ganar peso. E ao mesmo tempo as infraestructuras, non? Pois todos esos fondos están comprometidos ora por unha deriva hacia estructuras estatais que non sempre entenden os intereses das regións, é dicir, as nosas comunidades autónomas ou o noso país, non? E eu estou moi preocupado por eso, porque se non vexo unha variación no debate que vai haber no Parlamento, pero por sobre todo un cambio na Comisión Europea, me preocupa extraordinariamente porque a deriva é nun sentido totalmente distinto dos 6 anos anteriores, do marco que iba do ano 22 ao ano 28, non? A mí me preocupa moito esa negociación e creo que aí ten que haber un frente común, son desos temas onde o Partido Popular de España ten que entender que aí ten que traballar co goberno de España para que efectivamente ese marco financiero sea o máis positivo para España e para nós é vital, xa yo digo. Recta finalísima, compañeiros, un tema, dous cada un de vos, e se sintetizamos tamén as respostas do noso convidado. No, eu, a propósito da cuestión europea, son dos que penso que, bueno, hai algo de bo en que cada vez recibamos menos recursos, que parece como unha... Dice, pero eso que estás dicindo, non, porque decir, porque tamén nos, durante moito tempo, estivemos recibendo moitos fondos, e esos fondos permitiron que a nosa posición en relación con outro, co entorno do conxunto de Europa, mellorase. Por lo tanto, tamén temos que irnos facendo a idea de que habrá algún momento en que pasemos a ser aportadores máis que receptores. Hoxe xa somos aportamos máis do que recibimos, pero precisamente, e iso é bom, porque que foi subindo o nivel de vida. Por eso nós aceptamos e creemos en Europa, porque Europa nos deu moito e podemos prosperar gracias tamén a Europa, non? Por eso defendemos a Europa por encima de calquer cousa, non? Porque efectivamente as decisións que se toman en Europa xa nos afectan nun 60, nun 65% das decisións que se toman os países e as comunidades autónomas ven vinculado directamente do que se dispón en Europa. Por tanto, o que pasa en Europa nos ocupa e nos preocupa. Pero é verdad que os outros fondos que non son os de reparto puramente de cohesión e que foron algúns descendendo, estaban orientados a manter unha política agraria común que para Galicia é importantísimo, para manter as explotacións e todo o mundo, non solamente gandeiro, sino tamén do mundo agrícola e forestal, que tamén é extraordinariamente importante. E o mundo pesqueiro, eses fondos de orientación e de infraestructuras son os que non poden mermarse, porque aínda temos moitas cousas que facer. Todo o que é o corredor atlántico que ten que incorporarse, vai vir deses flujos de fondos de Europa. Se esos fondos se reducen ou se estatalizan, pois perdemos forza a hora de desenvolvelos en determinadas comunidades. E Galicia ten que desenvolver ben a liña de tráfico de mercancías tanto por carretera como por ferrocarril. Temos que desenvolver, claro, toda esa liña de conexións cos portos de Ferrol, da Coruña, de Vigo e de Vilagarcía, todos esos portos que están chamados a ser portos tractores en toda a cornisa atlántica, pois efectivamente temos conectado non só por ferrocarril, sino tamén con maiores proyeccións por carretera, non? Bueno, pois todo eso requiere desos fondos. Se perdemos capacidade e influencia neses fondos, se van a alongar. E alongar significa perder oportunidades. E isto sí que as oportunidades que se van non volven. Toño, para ir concluindo. Estuvo vostede, algo que me interesa profundamente, estuvo vostede co responsable de seguridade, penso, de defensa, de seguridade. Falábamos antes de reindustrialización. A dualidade da industria de defensa pode ter un impacto que convenía a mellor aproveitar na
reindustrialización de Galicia, non? Así estamos, porque pensar hoxe, ademais, non solamente, dices ben, porque non é solamente o aspecto militar, non? Sino a tecnoloxía dual nos permite, bueno, pois, desenvolver tecnoloxías como no seu tempo foron o GPS ou as telecomunicacións, non? Todo ese mundo de tecnoloxía é unha tecnoloxía que vai embridado non solamente nas políticas militares, pero, bueno, pensemos hoxe na comarca de Ferrol e a de Vigo. O amparo de todo ese flujo de inversións está tendo un panorama para os próximos anos realmente espectacular. Ferrol hoxe ten capacidade de traballo para os próximos, eu non quero exagerar, pero para os próximos 15 anos, cando menos. E 10, 15 anos. Sí, e máis aínda, se sumamos, bueno, primeiro xa non solamente a construción das fragatas, sino o plan de modernización das fragatas F-100, pois é un programa que vai a desenvolver tamén traballo para moitos anos. Pero o máis importante é que se fortaleza a posición naval de Ferrol. E ao final entramos en construcción civil, non solamente militar, temos unha posición, grazas a Navantia, xa no mercado como Manguelca, compra de todos os asteleiros británicos. É dicir, o que temos que generar é traballo para o futuro. Reparación de buques, e por que non pensar xa tamén nun dique cuberto para Ferrol que o situaría noutra posición na construcción naval. Pero o amparo de todo eso vai toda a tecnoloxía de defensa que se posiciona en torno a Ferrol, pero tamén en torno a Vigo, tamén a potencialidade que poden ter centros como de Rozas de Lugo, en torno á tecnoloxía punta que se pode desenvolver en gran parte tamén gracias a esa inversión europea. Por tanto, o que temos que trasladar é que eses capitales, que eses fondos non podemos perdelos, pero efectivamente é unha oportunidade para Galicia única, e non podemos nin tan siquiera soñar con perdelos. Hai que apostar por eles e hai que apostar tamén por determinadas industrias extractivas no campo dos materiales, das materias raras. Os circuitos mineiros, claro, que sí, non todos son hai un potencial notable. Un control estricto medioambiental, pero non opoñerse. Dicir, nós o que defendemos é a selección. Hai proxectos que compartimos e outros proxectos que non. Do que sí é que non estamos nin al no a todo, ni tampouco sí al todo. Dicir, eu creo que temos que ter capacidade para saber diferenciar cales son as industrias de todo tipo que nos interesan e as que podemos sacarlle máis oportunidades. Señor Besteiro, leva unha hora, acompañado dos Fernando, ointes. remata a faena se queres. Ten fogos para unha última... Sí, son temas. Unha última cuestión, de cada un de vos. Xa estamos no argot musical, no bonus track xa. Bueno, eu unha última. Se tuvera que tomar unha decisión, unha única decisión para empezar a dinamizar o mercado da vivenda, que faría? Bueno, primeiro, todos estamos de acordo que é un gran problema. É un dos principais problemas que teñen os galegos e galegas. Temos varias variables nesta cuestión. Por un lado, que durante moitos anos non se construiu... Sí, pero que simplificar no problema da vivenda, dice, vamos a construir solamente vivenda pública. Dice, eso é importante porque, sobre todo, porque en 16 anos non se construiu apenas vivenda pública, non? E hai que construíla. Pero tamén temos unha responsabilidade con recuperar unha cantidad de patrimonio, é dicir, por vía de rehabilitación, de moitas vivendas que hoxe non son vivendas, son infravivendas. Temos moitísimas vivendas vacías. Eu xa non vou falar de 500.000 de vivendas vacías en Galicia, pero 200.000 sí que son vivendas que están vacías, que non están sendo utilizadas e, por tanto, podense incorporar ao mercado de aluguer. Que é o que traslado eu? Que hai que apostar pola construcción de vivenda pública, hai que facilitar o mercado de aluguer e, para iso, eu creo que, ademais, hai que trasladar un mecanismo desde a administración que dé seguridade tanto ao arrendador, é dicir, aquela persoa que dice, bueno, é que eu non vou arrendar a miña vivenda porque non sei canto tempo vai estar, como me deixarán despois ese piso, non teño seguridade que me paguen. Bueno, ese papel de intermediario que pode facer a administración, que lle dé seguridade ao arrendador, que garantice as operacións a propia administración e ao mesmo tempo que lle permite ao arrendatario alquilar, pero con unha renda moderada. E iso probablemente moitos arrendadores non están especulando coa súa vivenda, queren ter unha certa seguridade. Iso o pode facer a administración. Cando nos falamos do Banco Público de Aluguer, é precisamente esa medida. E nós creemos que nunha primeira saída podrían aflorar 5.000 vivendas donde garantizamos o contrato de arrendamento, damos seguridade ao arrendador e garantizamos posibles daños desas vivendas que se podan producir, eso sí, a cambio de unha moderación na renta. E estou seguro que moitos arrendadores entrarían directamente a eso. Moitos arrendadores non son fondos buitres, son particulares que teñen unha vivenda e estarían dispostos a poñela no mercado con certas garantías de seguridade. Claro, é un compromiso mutuo, tanto do arrendador por un lado como por parte do arrendatario, non? E no medio unha administración que pode vigilar e tutelar, e, por tanto, outra vez a palabra mágica, planificar
no campo de arrendamiento. Por tanto, construción de vivenda pública, facilitar o mercado do aluguer e potenciar moitísimo a rehabilitación, porque en moitas cidades de Galicia, o estamos vendo, que medraron, as que medraron nos anos 60, vai habendo vacíos dentro das propias cidades, pisos que quedaron desfasados, que non se utilizan, partes das cidades abandonadas. A responsabilidade tamén é recuperar ese patrimonio, non? Máis que pensar en facer. Pero, evidentemente, a construción da vivenda pública é unha asignatura pendiente, polo que decía, non se fixo vivenda pública nos últimos 16 anos. Unha cifra solamente. Na época que gobernou e presidiu a Xunta de Galicia Pérez Touriño, construíronse máis de 10.000 vivendas públicas en 4 anos. Os 16 anos seguintes non chegaron nin por soña a esa cifra, non? Tema da vivenda, importantísimo, que entra, evidentemente, neste tempo de conversa con José Ramón Gómez Besteiro. A derradeira. Sí, porque quedou aí atrás o 25N, o Día Internacional de Loita contra a Violencia Machista, e eu que lle pregunto a José Ramón Gómez Besteiro que estamos facendo actualmente mal para que o machismo, así dito en términos moi xenéricos, parece que vai medrando mesmo na xente máis nova. Bueno, temos un compromiso que temos que facer desa cuestión algo de todos os días. E non podemos... Bueno, isto acontece tamén como... outro día me decían que a xente nova non coñeceu a Franco. Eu tampouco o coñecín conscientemente, non? Nací na época de anos 67, pero conscientemente non o vivín, non? O problema é que nós tamén temos unha responsabilidade que é a educación permanente. E ao mellor, durante todo este tempo, fixemos deixación desas funcións, non? E non fixemos un adoutrinamento sano da mocidade, non? Bueno, nós tiñemos que falar deso. Eu, ao mellor, renunciei tamén na miña casa a falar, e falamos moito de política, pero ao mellor tiña que insistir máis en como foi o franquismo ou como percibín eu a través dos propios libros de historia e a través dos mensaxes de persoas que si o viviron e pódenos decir claramente que foi un réximen que non foi bon para a democracia, non? Pero é que a cuestión do machismo é o mismo. É dicir, temos que comprometernos todos a facer dese tema pois un tema de todos os días. Porque algo estamos facendo mal. De concienciación, sí, e de oposición constante, de rexeitalo. Por iso non é unha cuestión, aceptar o negacionismo como unha cuestión normal non é a solución, sino todo o contrario. Por iso digo que ante esa oleada de negacionismo que negan pois, que hai cambio climático, que iso da violencia machista é un invento do negacionismo democrático, de que con Franco se vivía mellor, pois contra iso o que temos que facer é poñer pé en pared e revolvernos contra iso. Non hai outra solución que eu vexa. Outro tema tamén importante é que tamén a nivel local, en Santiago de Compostela, onde estamos, tamén o vivimos con diferentes circunstancias este 25N que nos deixou certo corpo estrano, algunhas das situacións que vimos nesa xornada. Nada máis, compañeiros, pois... Rexeitables, en todo caso. Rexeitables. Sí, e condenables. José Ramón Gómez Besteiro, secretario xeral dos socialistas, graciñas por pasar con nos estante sala xa do Nadal, que pase unhas boas festas, do ano 2026, ano electoral. Se me fixo corto. Se me fixo corto? Sí. O din todos os convidados, eso que... Sí, porque se está ben, se está cómodo, se pode falar, que é o que se vota a veces en falta, non? Poder falar tranquilamente sobre as cuestións importantes deste país. Pois isto yo mandarei os seguintes invitados, os gabinetes de prensa, de que a xente está a gusto, porque moitas veces cando din unha hora e cuarto de conversa, bueno, pois ao final, penso que é interesante todos os temas que se abordaron, ben, interesantes os temas, unha valoración deles agora, señor Besteiro. Os felicito por este formato, porque ademais creo que nesta sociedade na que estamos acostumados a ventilar os temas en 10 segundos, pois reflexionar así e falar con... Pois creo que é un formato que se agradece redes sociais, non? Todo en 10 segundos. Sí, pero bueno, contra eso tamén teremos que revolvernos en algún momento para poder, bueno, darlle forza ao pensamento e á reflexión, que eu creo que sigue sendo algo vital. Pois agradecer ao seu gabinete, ao seu equipo, e a vostede tamén por estar aquí. Foi un placer. Graciñas a Fernando, a Antonio, compañeiros, a Emilio, a Sara, parte do equipo de Radio Líder que estivo aquí presente. Boa fin de semana a todos e todas. Continúa a programación local, como sempre, nas emisoras de Radio Líder no país. Gracias, señor Besteiro. Moitas gracias a vosotros.